Permitidme unhas breves referencias ás eleccións celebradas onte en Grecia. En primeiro lugar, en nome do Bloque Nacionalista Galego, queremos expresar a nosa satisfacción polo extraordinario avance electoral obtido por forzas políticas que reclaman un cambio de orientación drástico das políticas económicas no ámbito da Unión Europea en ese marco unha renegociación a fondo das condicións impostas a Grecia para presuntamente rescatar este país cando realmente o que se está a facer no ámbito da Unión Europea é asegurar o rescate da banca alemana, da banca francesa. Isto é o que obedecen estas políticas. Congratulámonos do extraordinario avance destas opcións electorais, por moi que unha lei electoral injusta que prima a forza política que teña máis votos con 50 escanos adicionais faga que esta forza política non poida gobernar, e queremos denunciar en nome do Bloque Nacionalista Galego como a Unión Europea se está apartando do respecto ás normas, aos principios democráticos básicos, como intentou chantaxear, condicionar a sociedade grega para que pudese decidir o seu futuro libremente. Actitude total e absolutamente antidemocrática que se contaxou os medios de comunicación públicos de moitos estados, incluindo o Estado español. Eu ante mesmo quedaba abraiado o escoitar a Radio Televisión Española, a Radio Nacional de España, comentar antes de coñecer os resultados electorais: estamos cruzando os dedos para ver que pasa con Grecia. É increíble a manipulación dos medios de comunicación públicos ao servicio de determinadas políticas lesivas para os intereses dos povos, lesivas para os intereses das maiorías sociais. É sinceramente indecente. E mirad, resulta que o futuro económico ia depender do que acontecese en Grecia e acontecer de se triunfaban ou non as forzas políticas máis afectas ás políticas que se están imponendo desde o ámbito da Unión Europea. Resulta que hoxe a prima de risco española acaba o seu récord histórico, os 570 puntos. Por tanto, que deixen de tomar o pelo os cidadáns, a única saída que ten esta crise económica é un xiro de 180 graus na orientación das políticas económicas no ámbito da Unión Europea e do Estado español. Para mí,